Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación para o control da iesca na viña, Fertimón Yesclip, para utilizar en mestura dos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, solucionao con Fertimón Yesclip. Se o recomenda a Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. O saber da tradición. O esforzo do día a día. E a paixón polo ben feito. Marcan a calidade e o sabor dos viños de Galicia. Porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Rematada a campaña e coa parcela xa vendimada, achegámonos á finca experimental que a adega Gerardo Méndez posúe en Meaño para facer balance dos resultados constatados neste terceiro verde. Como nos indicaron en anteriores ocasións tanto Gerardo como Manuel Méndez, queda demostrado que o sistema de dobre emparrado permite obter uvas dunha gran calidade, con elevada concentración de aromas e moito máis rendemento que o sistema de condución tradicional. Non estábamos buscando un obxectivo de conseguir unha produción, sino de ter unha maior calidade nas nosas uvas, non? Entonces o que fixemos foi un desnetado e un desfollado pois previo á floración na maioría da finca, e vemos que notamos que xeramos máis aromas nos viños, porque ao facer o desnetado e o desfollado antes da floración, xeramos que na uva se xeneren máis terpenos aromáticos e aumentamos o nivel de pruína nas uvas, co cal a aromática desta parcela aumentou pero moitísimo en comparación co emparrado tradicional. Nesta campaña recolleron en torno aos 3.500 kilos de uva, unha produción baixa que se explica polos problemas de virose que detectaron case no 50% das cepas, e que dende o punto de vista sanitario a parcela mantívose intacta durante todo o ciclo. Malia as infeccións por mildiu que se multiplicaron nas plantacións da subzona do Salnés, as uvas desta finca mantivéronse intactas grazas aos tratamentos preventivos, pero sobre todo ao dobre emparrado, porque permite unha maior aireación dos acios. A aplicación de podas en verde tamén axudou non só a manter os fungos lonxe, senón tamén a favorecer a actividade fotosintética da planta ou aumentar a superficie foliar. Este é o segredo de obter froitos de máis calidade e rexistrar adiantos nos ciclos vegetativos. Era increíble ver aquí esta finca, non había unha uva con botrite, o sea, no, nin que a buscaras aparecía unha uva, o sea, que realmente o sistema funciona, no? Xa non só o problema de mildio, sino botritis na última fase de maduración, que todo o mundo lle teme, creo. A uva que recolleron nesta parcela vinificouse por separado para comprobar como os datos compilados en finca se traducen no viño. Fixemos unha pequena porción, xa o mezclamos o resto da vinificación, pero sí, eso o que explicaba antes, víamos que o extracto é maior. Por que? Porque, como decía nas anteriores veces, temos máis superficie de masa foliar, e segundo, notamos o aumento de intensidade aromática debido ao desfollado e ao desnetado. Co ciclo acabado e as follas caídas, dende a adega procederon a arrancar as cepas afectadas por virose para substituílas a partir do mes próximo por planta nova. Tamén se completaron as tarefas de poda optando polo sistema Cazenave Marcón. Repartindo, pois, pulgares e varas en función pois, da necesidade da planta, en principio entre 40 e 50 centímetros, como vedes, solemos deixar un pulgar e unha vara, pois de entre, pois neste caso estamos deixando entre 10 e 12 yemas, pero bueno, temos tamén ensaios feitos en algunhas cepas con incluso 6 e 7 yemas. Para min, eu creo que a evolución vai a ser mellor cando ten menos yemas a vara de produción. Por que? Porque realmente estás facendo que as sete yemas produzcan ben, no? E canto máis yemas teña a vara de produción, ao final, pois máis aletargadas se van quedar unhas, máis produción, o sea, máis produción realmente non vai a ter, incluso vai ter menos, o sea, menos probabilidade de éxito. Ademais de repoñer as vides eliminadas de cara aos próximos meses, a adega tamén planea levantar unha nova plantación experimental, tamén en dobre emparrado, pero duplicando o número de plantas desta finca. Sería 2 metros entre cepas por 3 metros entre calles, entonces pues prácticamente sería un marco de plantación dunha espaldera prácticamente, ¿no? Entonces, pues eso, conseguimos o mismo con a espaldera. A produción que sea pois máis ou menos equilibrada, entre 7.000, 9.000 kilos de uva por hectárea, e nada, pois basicamente é mellorar no laboreo de viña, ese é o que nós queremos. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. 130.000 euros para mellorar os seus produtos. Esta é a aposta da empresa Destilerías do Salnés, que vén de incorporar á súa planta de Ribadumia nova maquinaria para perfeccionar o proceso. Son momentos complicados, pero tenemos que hacer inversiones para poder mejorar la producción y ser más competitivos y mantener los estándares de calidad o incluso mejorarlos. A máquina é unha columna desmetilizadora que mellora a calidade dos augardentes conservando as súas características propias. Gracias á máquina o que conseguimos é por temperatura e ebullición a 94 grados eliminar o contido metílico e deixar todas as aromas e todas as características propias das augardentes de Galicia presentes na augardente desmetilizada e eliminar a parte nociva, que é o metílico. Nesta inversión contaron coa colaboración da Xunta, que aportou algo máis de 40.000 euros. Hoxe Xosé Manuel Cores Tourís comprobou as melloras realizadas por esta destilería, unha das maiores en Galicia e a única da zona do Salnés que elaborou augardente na pasada campaña. O delegado territorial comprometeuse tamén a traballar para eliminar a competencia desleal do sector. Temos que traballar codo con codo cos consellos reguladores e coas empresas para tratar de eliminar algún produto que chega de outras zonas, como sucedeu fai pouco que vimos que había Pois a aguardente portugués que se estaba entrando en Galicia, en España, para entre todos traballar e seguir apoiando a empresas como Candamio, que, como digo, pois é unha empresa que xa coa terceira generación e que elabora pois 80% do orujo de Galicia. Cores Tourís aproveitou para destacar os 2,2 millóns de euros do programa Líder o Salnés, xestionado polo GDR da comarca, destinados a máis dun centenar de solicitudes que supuxeron un investimento global de 4,1 millóns de euros. Este 2015 a Ruta do Viño Rías Baixas debe pasar a auditoría que cada 2 anos realiza a Ruta dos Viños de España. O exame deberá superarse neste primeiro trimestre do ano, polo que nestes intres o persoal da asociación traballa na posta a punto de toda a documentación requirida en reauditar a todos os socios para confirmar que cumpren os requisitos que dende a Ruta dos Viños lles exixen. La palabra auditoría a veces echa un poco para atrás, no es una auditoría al uso, no es una cosa complicadísima, simplemente es asegurar que el visitante, cuando vaya a visitar o se acerque a nuestras bodegas o nuestros alojamientos, reciba un trato cordial, los establecimientos estén limpios, bueno, tengan una visita de calidad en idiomas si así lo precisan, bueno, que sea algo de calidad y que salgan de ahí contentos, ¿no? No hay ningún requisito excesivamente complicado, pero sí algunos que desde Rutas del Vino de España nos exigen y nosotros debemos cumplir y confirmar que se cumplan, ¿no? Mentres se examina o cento de socios cos que conta actualmente, a Ruta do Viño Rías Baixas non descoida as solicitudes e negociacións para integrar novos componentes. Nestes momentos o itinerario consta de seis percorridos que discorren catro pola subzona do Salnés, un polo Rosal e outro por Ribeira do Ulla. Queda pendente o Condado, outro punto que non perden de vista. Este pasado año entraron dos ayuntamientos, Salceda de Caselas y A Cañiza. Estamos en conversaciones con Tui, también estamos bueno, con otros concellos del Salnés que todavía no están adheridos, bueno, y son positivos, quieren adherirse, pero bueno, la tramitación es un poco más complicada y con este arranque de año la idea es que en breve tengamos respuesta de ellos y que sea positiva. Con estas xestións en carteira e superado o trámite da auditoría, a ruta pasará a centrar a súa atención nas actividades de dinamización do turismo enolóxico. A primeira cita da axenda aparecerá antes da primavera. Ahí empezamos con nuestro arranque fuerte. Lo primero que tenemos ya casi cerrado es una colaboración con el Concello de Sanxenxo para grupos de tercera edad que quieren que les organicemos una visita a una bodega de la zona y también, pues, que les den unas charlas sobre cómo catar un vino, cómo catar un Rías Baixas. Eso ya está más o menos cerrado, será a finales de febrero. Y luego una visita a otra de nuestras subzonas, irán al Rosal y luego, como tú bien dices, comenzar nuestro trabajo duro, ¿no? Actividades dirigidas a todo tipo de público, familiares, gente joven, familias, rutas en kayak, cursos de formación para nuestros socios, cursos de fotografía. La idea es ofrecer una oferta muy amplia y variada y que los gallegos y los visitantes se acerquen y pueden disfrutar de esta oferta. Retomarán actividades que estrearon o ano pasado e coas que colleitaron moito éxito, como o yoga entre viñedos ou os descensos en kayak. Desde luego que el año pasado fue una prueba piloto, tuvimos suerte y fue muy positivo, tuvimos hasta lista de espera, entonces la idea es retomar, efectivamente, como bien dices, yoga entre viñedos fue una cosa que se habló mucho, entonces la idea es repetirlo en otra bodega, un descenso en kayak, el año pasado lo hicimos por el río Umia, este año habrá que valorar si en otra localización o volvemos a repetir, un curso de fotografía, bueno, bus do viño, un montón de actividades en época de primavera, verano, que es nuestra época fuerte, para dar una oferta amplia y completa. Pero como cada tempada, gardan tamén novidades coas que sorprender os enoturistas. Sí que la idea es sacar algo novedoso todos los años, ¿vale? Para no estancarnos y ofrecer cada vez algo diferente al público, que es cada vez más exigente, ¿no? Y que busca cosas diferentes. Sí que queremos hacer catas en dos núcleos urbanos importantes, en Vigo y en Pontevedra. Pues queríamos empezarlas cuanto antes, si el trabajo nos lo deja, la idea es comenzarlo, pues no sé, a principios de marzo, una cosa así. Catas amateur, no muy amplias de público, entre 15 y 20 personas, en un sitio agradable, en núcleos urbanos importantes, que para nosotros es muy importante llegar a Vigo y a Pontevedra, y eso es una cosa que hemos hecho, solo lo hacemos una vez al año, y la idea es este año repetirlo y hacerlo en Vigo y en Pontevedra, que nunca lo habíamos hecho. A finalidade, seguir aumentando o volume de visitantes que percorren os itinerarios da ruta cada ano. Están á espera do balance do 2014 que remitirá en breve a Cebín, pero as expectativas, di Lorena Varela, son moi positivas. Somos muy positivos con los datos del enoturismo, que en principio parece que están en alza y que el enoturismo está de moda. En el 2013 ya habíamos crecido el número de visitantes un 13%. Ahora, a principios de año, en este primer trimestre, la idea es que también ACEBIN nos traslade el informe de número de visitantes a bodegas correspondiente al 2014, que, bueno, nuestra idea, y estamos muy esperanzados y esperamos que haya crecido un poco más. Y bueno, la idea es desestacionalizar lo que tú ya bien has dicho, no solo centrarnos en épocas de verano o en época de vendimia, que es nuestra época estrella, sino que en febrero, en enero, en abril, que la gente se acerque y que reciba una oferta atractiva y de calidad. Fíxate ben neste produto. Vaiche interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, xestas, mimosas, toxos. E é selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. O saber da tradición. O esforzo do día a día. E a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos viños de Galicia. Porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Un equipo de investigadores do Consello Superior de Investigacións Científicas estudará o herbario de variedades de vide Simón de Rojas, Clemente e Rubio, conservado dende hai máis de 200 anos no Real Xardín Botánico de Madrid. O grupo de traballo que se encargará da investigación estará dirixido por María del Carmen Martínez, responsable do Grupo de Viticultura na Misión Biolóxica de Galicia. Neste traballo contarán coa colaboración dun dos principais grupos adegueiros de Andalucía, José Estévez, que conta con preto de 800 hectáreas de viñedo propio. Os investigadores identificarán mediante técnicas ampelográficas e de ADN as variedades de vide do herbario conservado dende 1802 para coñecer con exactitude cales se seguen cultivando hoxendía e cales desapareceron. O Observatorio Español do Mercado do Viño augura que este 2015 será un ano de equilibrio e consolidación para o mercado nacional do viño. A entidade augura que España manterá a súa posición como primeiro vendedor a nivel mundial de viño en volume, aínda que Italia seguirá liderando o ranking dos viños máis valorados. No eido estatal, malia que as análises do observatorio preven que non se invertirá a tendencia de consumo, si se apunta que polo menos se recuperarán niveis de estabilidade con lixeiros repuntes no consumo impulsados polo enoturismo e a hostalería. Citan tres indicios desta tendencia: a posibilidade de recuperar o consumo de viño nos fogares a través da venda nos supermercados, a suposta recuperación económica que podería favorecer o impulso de sectores como a hostalería e a restauración e o comportamento positivo que está a amosar a canle da venda directa. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas, ¿comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Se non boto Fertimón, perdo traballo e produción. Ramoncín, non te pases co purín! A modo! A miña terra abono como Dios manda. Complemento o purín con Fertimón e teño a mellor produción. E recorda, coas fórmulas específicas Fertimón, aforras cartos e abonas mellor. Este ano, Ramón, dalle Fertimón! Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. O saber da tradición. O esforzo do día a día. E a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos viños de Galicia. Porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño.